Mira, teño patacas, Ajá, teño mel, ajá, teño verdura, naviza, ajá. que xa é da semilla de cedo, agora xa ten o custo. Vendo calabatas, Calabazas tamén. vendo tamén, mira, nestos pa adorno así para unha casa, Ajá. E que máis? Bueno, o millo non vendo porque xa se pos animar pajaliñas e porcos e iso. Ajá. Eu non sei que máis che dicir. E todo é da súa leira, o sea, Sí, de cultivo propio. das miñas leiras. Son pequeneiras, pero van dando. Ajá. Plantamos unhas espigas en vez. Plantamos patacas, despois das patacas e Ajá. cando se bota o nabo. Eso que son grelos. Está para ser grelo. Porque da naviza, o nabo sabe grelo. Ajá. E hasta ahora é nabo, é naviza, Ajá. se chama. É esta. Que máis? Bueno, este xa explicamos, verdad? Eso que son calabazas tamén. Si, son riquísimas, para facer puré. Ajá. Para facer puré. E o mel é das súas abellas tamén. No, das miñas non. Ajá. Uns familiares que están afora de aquí da... Totalmente natural. Pero é natural, si, eu cando se me turba a voz, porque vas e mollaste, bueno, e resulta que cando se me turba algo a voz, collo pola mañán, botolle unha cucharada dele ao desayuno e outra cucharada tomo así, á noite xa teño a voz clara. Así que é mellor, bueno, é do que hai, pero bueno, a min é feito. E a xente como fai para comprar? Para por aquí e... Si, para, e se lle convén, no precio, Ajá. compran, e se non, marchan. E hai moita xente que se dedica a isto por aquí, non? Non o teño visto por outro sitio. De Moita xente órdenes para arriba hai por moi pouco, Ajá. pero para baixo hasta... Cara a Santiago, hasta Para Sigüenza. Santiago, por aí hasta Oroso, Ajá. cerca de Oroso. E deixe ver para diante xa non hai moito. Sí. E leva moito tempo dedicándose a isto. Aí eu xa levo ben anos, e máis non estou rica ainda.